Fixádevos a imaxe desde logo non deixen diferentes, a ningunha de vos. Atención a quen viste xa o programa desde o inicio. Cristian, a bañeira ten solera, como dicíades antes, ponte de pé. O que temos aquí é unha boa recua de vexigas. Aí está, están aquí na bañeira con auga quente preparándoas para hinchalas. As vexigas das pantallas que o día que se estrean, que sae, o domingo corredor. O domingo corredor. Xa está aí as portas, collemos unha, pareceche, e ides ver con nós o proceso, precisamente para que cheguen como están agora aí atrás empezando a secar. Cristian, a modo, que é isto que lle vas meter agora? Nada, temos aquí un comprensor de aire para inflalas. E van todas ou hai unha marxe de erro, digamos? Que porcentaxe podedes perder? Pois esta non ves, tal como esta que viña pinchada. Esta estaba pinchada xa. A ver, aguanta aí. Porque isto cadrou así, de feito agora. Sí. Estaba ben pinchada porque ao mellor cando a corta o carniceiro, pois pincha co coitelo sin querer, entonces veñen pinchadas. Aproximadamente un 10% xa contade. Un 10% de que veñan rotas. A ver, pillamos outra por aquí para que hinchemos. Mentres tanto, tamén por aquí xa o meu amigo que me dicía aí un momento, como te chamas? E digo, Emilio, a ver o que faz, A ver o que faz. Espera, mira, aquí temos unha. Mira, temos hinchando aquí Castor, fixadevos por aquí. Tú xa metiches, non? A ver, vai ta modo. Eu metín aire, ahora cerrámolas con cargomas para que siguen apretando, vale? Esta xa van seguir curando e van ir apretando cargomas. Se que aches que non ten ningunha fuga nin nada, non? Non, esta está perfecta. Está perfecta. Hai nas de diferentes tamaños e agora é cando Isaac daslle aquí, Isaac, non? Para que vexamos un par de voltas con a goma para que non perdan o aire. E que che dea ata onde poida dar a goma. Ás veces non apretades só por aquí, tamén apretades por algún outro punto, non? Porque a veces perden por algúns buratiños por aquí e atamos. Por exemplo, hai unha desas, Cristian, que é por onde é a conexión da uretra. Da uretra, claro. Si, a conexión da uretra ca vexiga hai algunhas veces que perden por aí aire. Entón temos que atar para que se curen ben. Hai que tener en conta esta xente que leva traballando aquí, que estamos a enredar neles, que querían acabar ás 11, creo que dixeste. Sí, bueno, máis. Pero que todo isto estades a traballar tamén despois do domingo fareleiro. Bueno, e por suposto do sábado. Do petardazo. Casi de resaca, como quen di. Ya vos sabía ver onte, hinchando vexijas como tiberades que estar aquí. Xa, no, sí, onte enfariñados aí no fareleiro, hoxe aquí, con esto. Cuidado de Cristo, que xa, sí. Bueno, vimos por aquí atrás un momento porque estamos colgando nestas vexigas. Fixadevos por aquí, que temos a José. A ver se pode vir el vídeo. Sí, vente por aquí. É que claro, aquí non das pasado, senón xa desde aí. José, mira, enséñalle aquí, por exemplo, el vídeo. Aquí temos xa con cada anseu colgante, non? Sí, claro, con cada gancho súa para colgalas aquí por ferlle lume e que vayan secando aquí colgadas. Porque teñen ese momento de afumado, non? Tamén. Hai que afumalas, claro. Vale, colgas por aí atrás, fixadevos, sí, toda esta recua delas ata que cheguen a ter unha cantidade de 4 díxitos, porque non van ser 300, nin 600, nin 800. Cristian, cantas vexigas? Pois sobre 1000 ou 1200 son as que temos. Cando empezastes hai 10 ou 11 anos vos, isto sempre foi unha tradición, pero vos empezastes hai 10 ou hai 11 anos, empezastes un pouco, bueno, pois de coña, digámoslo así. Sí, porque costábanos moito conseguilas, entonces empezamos a hinchalas para nós, para a nosa pandilla. Ao final nós todos somos pantallas, salimos todos, vestimos o traxe de pantalla, entonces empezamos a faelas para nós. E despois empezamos a faer algunha máis, fomos conseguindo e buscando matadoiros por Galicia para conseguir as vexigas. Puxemos antes ese son neste avance que fixemos, pero hai que esperar a como son as de 2025. Tendes aquí, bueno, en primicia desde logo na Hora Galega hoxe, as vexigas deste ano, que van sonar reventando Xinzo de Limia. Canto traballín. Mi madriña imaxe completamente impresionante, todas as vexigas aí colgadas, preparadas para curar, É increíble, estamos falando de máis de 1000 vexigas aí, eu é que quedo fascinada, dende logo, con estas tradicións. É que cada pantalla, xa sabedes, 2 ou 3 vexigas ao día, son moitos días de entroido, cuidado con Xinzo de Limia, que estamos falando dos entroidos máis longos de Europa, cuidado. Cuidadiño. Así que fan falta moitas vexigas.